E só era 2 días ou 3 por semana. Ao martes e á sexta, me creo. Que dizían que antes tamén dizían que ao martes usted chava, como erros á sexta. Bueno, que nin se podían matar os cerdos, que non era bo, nin casar, tampouco. Antes non se veía casar ninguén ao martes nin á sexta. Porque dicía que non era bo. Dizia, tamén dizia, ao martes e á sexta, nin o teu porco mate, nin o teu filho embarques. Ben? Dizían así, a miña avó. Mira que hai cousas interesantes. Dizían, mira. Pola semana había outra cousa, como se chamaba, que dicían, que además dicían moito, pero non me acordo. Por feiras? Sí. Como? Cartafeira ou algo así, pero non sei se era miércoles e jueves. Que sí. Algo de Un día da cartafeira. semana era, pero eu... É a cartafeira, iso suena-me a min dos meus abuelos Ave María. Sí? Sí. Só os seus abuelos, os seus pais xa non? No, Non, sabía se xa. non, os meus pais non me fían. Cartafeira. Sí. O miércoles. Sí, señor, miércoles. Ai, o dia de semana empezava lunes, martes, quarta, quinta, viernes, sábado e domingo, que eran 7 dias. Si, eso sí me falaba a miña avó tamén, de decir que chegaba en vez de decir o miércoles, pois dicía a cuarta-feira e a quinta-feira. Decir non, pero nos acordamos. Eu digo ainda moitas lunes, martes, corta-feira, quinta-feira, viernes e sábado. É domingo. O domingo é domingo. Os días son os mesmos. Solamente cambiar os dous. Na marca corta-feira máis quinta-feira. Quarta-feira é o miércoles. A quinta-feira é o jueves. Quinta-feira, ves? Ou era, vá. Quinta-feira. É o viernes? É o viernes, é sábado, domingo, domingo. Sí que dicían, meus abuelos dicían sexta-feira, Já sí. dicían eso. Porque foron cambiando os tempos. Galicia era así. Como, por exemplo, tiñas Castilla, e todo eso falaban o castellano, non? Pero Galicia era o que falaba. Fomos collendo así varias palabras mezcladas co gallego. Más castellanos, foron para Madrid, outros foron para Castilla, e por aí, non? Entón fui cambiando sempre un pouco máis. E depois ven algunha persona por aí tamén que estivo noutra parte, e claro. Por aquí, ali, jueves, miércoles, fomos indo así tamén. Despois das edades dos meus pais e eses, non, xa desapareceu cuarta-feira e quinta-feira. Senón que nombrado miércoles e jueves. Nós, casi, os mestres nosos casi non deixaban repetirnos eso. Do que decían os abuelos. O sea, que xa nos enseñaban a falar o castelán, xa nos enseñaban a... Eu que sei, a cambiar de outra maneira unha palabra. Que primeiro que dicía, bueno, olvídate deso, que eso non vale para nada. O sea, que cortábanos máis ben, non? Máis ben que repetíramos as cousas, recortaban. Pois porque fomos perdendo, fomos aprendendo cando íbamos á escola, nos foron aprendendo que non decir esas cousas, e nos perdemos, non ensinamos aos nosos fillos non ensinaron tampouco aos nosos netos. Que os meus netos, a miña neta que está en Santiago tamén, non
nunha farmacia, e se leva debe de levar 7 anos e nunca sentiu falar esas cousas de corta nin quinta-feira. É que se rinse dele. Ela nunca sentiu falar Corta-feira, que é corta-feira? Tamén arrumá, cando éramos nós máis cativos, non se dizia jueves nem miércoles, dizia-se quinta-feira, corta-feira, cando éramos pequenos, non? E depois de que fomos indo para andas, iban dicindo máis, assim, máis moderna, assim, as palavras mais bonitas. Mais bonitas. Bueno. Há de todo. O que fala é algo fino, ao melhor de jueves, pero daqueles que não são assim tão, não se acham, não querem ser assim tão finos, vim quarta-feira e é quinta. Nerea, tú nunca oíche iso, non? De cuarta-feira e quinta-feira. A ningún vello? Non. Non? É a primeira vez que tes que oes dicir iso? Ou a escola, tampouco, na escola non. Luns, martes, mércores, xoves, venres, sábado e domingo. Se vais a Portugal e falas logo galego, se entenden-te perfectamente, E se vais ao Brasil tamén te entenden ben, Sí que te entendo. Porque eu fui a Portugal e entenden-te, non sei, perfectamente. O que pasa é que hai algunha cousa que non se chama como aquí. Pero é parecida. E se lle fala castelhano, non entende. Pois eu creo que sí. Parece-me que ainda as usan, Creo que ainda as usan, sí. Os portugueses, sí. Creo que ainda as siguen usando. Hoxe é luns, mañán é martes, corta-feira logo ven. De mañán en 8 días é a semana que ven. Hoxe é luz, mañá é martes, carta-feira logo ven. Ai, eso sí, pero eu deso sí non me acordo, amiga. Tárdame que viño o domingo para ver a quen quero ven. Hoxe é luz, mañán é martes, corta-feira logo ven. De mañán en 8 días é a semana que ven. Hoxe é luns, mañán é martes. Corta-feira, logo ven. De mañán, 8 días, é a semana que ven. Era esa, sí. Hoxe é luns, mañán é martes, corta-feira, logo ven. De mañán 8 días é a semana que ven. Mire que bonito. Aí tes unha xa. Hoxe é luns, mañán a martes, corta-feira logo ven. De mañán en 8 días é a semana que ven. E iso dicíase ou cantábase? Non o dicíase, mas cantábase. E cantar non quere cantalo, para saber como era. Eu poñerme a cantar agora aquí, non sei, cantar ca pandeireta. Hoxe é luns, mañán é martes, corta-feira, logo ven, de mañán en 8 días é a semana que ven. Ai la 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 la, ai la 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 la. Unha cousa así que se cantaba cando facía o baile de pandereta, que se facían aquí aos domingos. Xuntaban os mozos e as mozas e cantaban aí, máis bailaban e tocaban a pandereta. Yo mujiño treina, yo craupai no treinejare, desde ti lo que penso agora que vou cantare. Canta gordo, meu irmão Manueliño, canta gordo, meu cantar en el gadiño. Ay, lola, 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 ay, lola, lola, lola. Ay, lola, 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 ay, lola, lola, lola. Agora
coa democracia ve o dereito a votar e o dereito e promes libres nosa libertad emigrar. E a chundeira da xusticia non ten cousa semellante, colle os peixes pequeniños e deixa fuxir os grandes. Cabrón, como me va a calechar. Os diputados nas cortes falan de moitos andios e falan e o traballo é para nós. Sei que a vaca xa non daba para tanto la mon chupar e agora coa autonomía novos tetos van armar. Para mí, sin embargo, gustan máis miércoles e jueves. Eu tanto os dou. Aunque se cuarta-feira e a quinta tamén. Tamén. Non son tan feos. Non tampouco. E tamén en Compostela, na quinta feira, van estar... Da música galega principia nesta segunda feira unha nova edición de... Cando, na sexta feira, fará no bar